sociais, pero co carácter combativo e reivindicativo de sempre. A COVID-19 ataca a poboación en xeral, pero o seu impacto discrimina entre persoas ricas e pobres. Non afecta por igual a todas as clases sociais e a todos os povos. A crise sanitaria converteuse nunha crise económica cando en Galiza xa vivíamos nunha auténtica emerxencia nacional e social. As medidas aprobadas teñen demostrado unha maior preocupación pola saúde do capital que pola saúde da poboación, incluso aproveitándose do estado de alarma para confinar os nosos dereitos e as nosas liberdades. Non podemos permitir máis políticas que empobrezan a maioría do povo pola aplicación indiscriminada de ERTEs e despidos masivos, sen resolver o cobro puntual do paro e sen garantir un emprego e salarios dignos. Son urxentes rectificacións nas inxustas e insuficientes medidas aprobadas polo Goberno español e pola Xunta de Feixón, máis preocupada por afondar nun modelo de dependencia a Madrid e a Bruselas, por sacar rendimento electoral, que por frear os abusos patronais, reforzar os servizos públicos ou exercer as capacidades propias que temos como nación para afrontar esta situación. Temos que movilizarnos para que desta crise non sexa o sistema capitalista demostradamente fracasado que outra vez se salve a conta de sermos un pobo traballador, as vítimas dun novo saqueo e roubo aos nosos dereitos e as nosas condicións laborais e de vida. Será a organización e a nosa loita a que forzará o avance de políticas públicas e alternativas que prioricen e concentren todos os recursos existentes nos intereses das maiorías sociais. Derogar as reformas laborais e sociais, reverter o desmantelamento dos servicios públicos, asegurar un financiamento pola vía impositiva ás grandes empresas, promover o retorno ao sector público de sectores estratégicos da economía, son as vías para facer posible viver e traballar dignamente na nosa terra. Hoxe, máis que nunca, é necesario superar o centralismo español, a fraudulenta Unión Europea conquistando unha Galiza soberana e con futuro, avanzando no noso dereito a decidir, facendo máis forte o internacionalismo proletario, construindo un mundo necesitado de solidaridade, cooperación, igualdade, xustiza social e paz. Protexamos a clase traballadora e non o capital por unha Galiza soberana con futuro. Viva o 1º de maio, viva a clase obreira galega.